¿Y qué más da? Si son cosas de la edad. ¿Y qué más da? Ja, ja, ja. Si son cosas de la edad. Ya. Boa tarde a todos e a todas. Imos a proceder a realizar o sorteo da Liga Prata Infantil Feminina. Lembrar que había dúas propostas, unha delas das Escolas Municipais de Salceda de Caselas e da Federación Galega de Balonmán e a outra do CP Lucense. Tras a votación dos clubs participantes, saíu elexida a proposta do CP Lucense, que tiña os grupos predefinidos. Os grupos quedarían do seguinte xeito: o grupo A con 7 equipos e o grupo B con 6 equipos. No grupo A estarían o Coretti Lalín, Millabén Centro CP Lucense, Punta del Este Xiria B, Balonmán Brigantium, Balonmán Pabellón de Ourense, Club Balonmán Atlántico e Manxares Carballiño. No grupo B estarían SD Teucro Pescamar, Pasiva 2.0 Galicia Social, 6 do Nadal Coia, EDM Salceda, Asmúbal Meaño e Balonmán Moaña. Teremos que contabilizar unha cousa: o Balonmán Brigantium e o CP Lucense terán o número 1 e o 3 respectivamente, porque na categoría cadete feminina de Liga Plata tamén coincide este enfrentamento, e ambos os clubs pediron si podíamos darlle estos números. Polo tanto, co número 1 no grupo A teríamos o Balonmán Brigantium. Agora iremos a proceder co número 2 no grupo A, que teríamos o Coretti Lalín. Como xa dixen antes, co número 3 teremos o Millabén Centro Jardín CP Lucense. En este grupo, co número 4, teremos o Balonmán Pabellón de Ourense. Co número 5, Manxares Carballiño. Co número 6, Punta del Este, Xiria B. E co número 7, Club Balonmano Atlántico. No grupo B e co número 1 estaría o Asmúbal Meaño. Co número 2, no grupo B, SD Teucro Pescamar. Co número 3, Balonmán Moaña. Co número 4, EDM Salceda. Co número 5, 6 do Nadal Coia. E por último no grupo B, co número 6, teríamos a Pasiva 2.0 Galicia Social. A primeira xornada quedaría do seguinte xeito. No grupo A, como xa dicíamos antes, o Balonmán Brigantium recibe o Millabén Centro Jardín CP Lucense. Punta del Este Xiria B recibe o Manxares Carballiño. O Balonmán Pabellón Ourense recibirá o Clube Balonmán Atlántico. Nesta primeira xornada descansará o Coretti Lalín. No grupo B, o Asmúbal Meaño recibirá o Balonmán Moaña. O EDM Salceda recibirá o 6 do Nadal Coia e o Pasiva 2.0 Galicia Social recibirá a SD Teucro Pescamar. Moitas grazas a todos os participantes e moita sorte. Ahora has crecido, eres un lobo de mar que todavía no ha aprendido a remar. Un ser extraño con 15 años, un chico, un hombre, un tipo genial. ¿Y qué más da? Si son cosas de la edad. ¿Y qué más da?